Somos un pouco de artistas, estamos cargados de talento. Velaí que está Alba no violonchelo e Rogelio, que é un virtuoso do violín, pero que non lle chegou o violín. Inventaches todo unha orquesta. Queremos a Orquesta de Cámara Galega no ano 95, con moitísimas gañas de facer música clásica e sobre todo música clásica galega. Gústanos cantar xuntos, gústanos xantar xuntos, gústanos facer música xuntos, retroalimentarnos dese amor e tirar para adelante e remar.